Hola a todos e a todas, imos a presentar un pequeno tutorial para poder insertar os nosos Geniris cos proxectos lambóns das peiradas de primeiro de ESO na materia de lingua galega na tarefa na plataforma Edisgal, de acordo? Por lo tanto, o primeiro que temos que facer é pois ir a nosa tarefa en Edisgal, viríamos a plataforma, vale, neste caso acordado estaba no tema 5, era Lambona de SEU, proxecto lambón, pico en proxecto lambón e me abre a tarefa. Aquí teño pois, a descripción da tarefa e os contidos que teño que incluir na tarefa. E logo, pois, neste caso, vos incluídes aquí a tarefa. Eu vou entrar primeiro de todo, vou mudar o papel e vou entrar como alumno, como se fora un alumno máis. En este caso, pois, vos teríades este formato, engadir entrega. Doulle a engadir entrega, teño a descripción, e aquí teño o meu texto en liña para poder insertar o meu Geniri. Entonces, fixados, teño 4 Geniris dos equipos que participaron en clase para poñer de sempre. Vou insertar os 4, ademais. O primeiro que teño que facer no texto en liña é abrir a barra de ferramentas, vale? E esta espiña é o editar código HTML, é a que nos permite insertar contidos, é dicir, traer contidos de outra plataforma a esta plataforma. Poden ser vídeos, poden ser presentacións, poden ser diferentes tipos de contidos, de acordo? Entonces, vamos co primeiro, proxecto lambón. Aquí o teño, o traballo, neste caso, pois, o roscón, unha lambonada. Doulle a compartir e doulle a insertar. Copio, vou a tarefa, abro as aspas de insertar, clic dereito, pegar, comprobo, actualizar. Xa teño o primeiro Geniri. Vou a seguir co proceso, vale? Vou facelo outra vez. Entonces, vou dar a intro para deixar espacio e fixadevos. Vou outra vez, neste caso, cas filloas. Aquí temos a presentación en Geniri, as filloas, os contidos, as tarefas e, neste caso, doulle a compartir, insertar, copiar, vou a tarefa, pegar e xa teño outro Geniri. Pero aínda quero máis, quero poñer aínda máis Geniris, vale? Roscón e filloas. Bueno, pois, novamente, editor HTML, lembro, barra de ferramentas, as piñas de insertar, vou ao meu contido, neste caso, roscas galegas de entroido, doulle a compartir. En compartir, digo, vedes esas piñas outra vez? Insert. Copiar. Vou a tarefa. E pegar. Que ademais poñer esta do cocido. O cocido galego. Doulle a compartir. Doulle a insertar, perdón. Copiar. Veño a tarefa. Vamos deixar espacio. Clic dereito, pegar. Tamén podemos facelo co teclado rápido, vale? Control e V a vez, que é pegar. Control C é copiar, Control V é pegar, Control X é cortar. Ben, doulle a autorizar e fixados. Teño aquí todos os Geniris insertados, todos os traballos, de acordo? Doulle a guardar os cambios e tarefa feita. Daquela o profesor, fixados, aquí teño todos os Geniris, tarda un poquinho en cargar porque é un contido moi potente, vale, pero estarían aquí. Daquela eu, neste caso, volvería ao meu papel normal como profesor e podería ter pois o vosso traballo en cualificar, de acordo? Moi ben, pois isto é todo, deixámoslo aquí e seguimos avanzando nos nosos proxectos de lingua. Chao, chicos.